Hai 9 anos, Noia Histórica foi unha das asociacións comerciais da comarca, pioneiras en impulsar este tipo de iniciativas comerciais de ofertas e descontos, inspiradas no Black Friday de Estados Unidos. 9 anos despois, a campaña segue a desenvolverse con éxito. Este ano participarán máis de 40 establecementos adheridos á entidade, de sectores tan dispares como a moda, os complementos ou a xoiería. As tendas permanecerán abertas ata as 10 da noite, aplicando importantes descontos de ata un 20% en todos os seus produtos. Unha vez máis, basicamente, ten a participación de máis de 40 establecementos de distintos sectores comerciais, tanto roupa e complementos como xoguetería, xoiería e outros ámbitos comerciais. O desconto é un desconto significativo do 20%, e o comercio estará aberto hasta as 22 horas. Durante toda a xornada haberá tamén outras sorpresas, xogos e hinchables para os máis cativos na Praza do Cantón, sorteos de agasallos e tamén a posibilidade de merendar un chocolate con churros, só por mercar nas tendas adheridas a esta campaña. Hai moita xente que se aproveita directamente destas campañas sin ser socio. Entón, nos invitamos a todo o mundo a que participe con nós, por favor, sendo socio desta magnífica asociación que ten as portas abertas para todo o mundo. Cuestión importante porque mesmo hoxe pola mañán nos vimos anunciados ca imaxe do Sábado Negro establecementos que nin siquiera son asociados á Noia Histórica. Na iniciativa tamén colaborou o Concello, a Edil de Comercio Mariola López, que tamén participou no acto de presentación, destacou a iniciativa, que o que busca é unha dinamización do comercio da hostelería local. Estamos totalmente de acordo con este tipo de iniciativas, que o que buscan é unha dinamización do comercio e que é unha iniciativa estupenda, moi boa, que leva 8 edicións, eso justifica un pouco o éxito da iniciativa. E dicir que se van a ter máis de 40, polo que vexo, máis de 40 tendas que están adheridas a esta promoción. Os descuentos son uns descuentos importantes, que se pode facer xa unha previsión das compras de Navidad, aproveitar tamén o día que vamos a ter un tempo estupendo.